Bueno. Hola. Boas tardes, boas noites, bos días, que xa se lle nota aos días tamén bastante. Sí. E benvidos, benvidas unha semana máis ao Show Serie. Hoxe estamos aquí, Silvia, que tal? Hola. Bueno. Que nos contas? Que é de ti? Nada, que non sei que decir porque como xa fixamos isto unha vez e tuvemos que volver a gravalo, pues todas as cousas graciosas quedaron na toma que Non, home, temos non. que repetir. Isto que é? Eso é unha cabaza, Anxo. Pero que fai aquí? Va, porque me olvidei o ordenador. Entón dixen, vou traer unha cabaza. A máis que xa, ao mellor convirtese nun ordenador, Anxo. Pero Como a da Cenicienta. Pero que simboliza? Cal é o motivo Non hai de que ningún está tipo aquí? de motivo, é solo porque hai que poñer atrezo e ahora xa sabes que se leva de... Cada evento, boom, hai que comprar cousas. Ah, vale. O sea que seguimos modas. Total. Xa. Podería dicir que eu isto non o comprei e que, por tanto, non estou dado a consumir. Porque isto eu ao mellor fixen. Pero... No, pero na miña casa, Ah, vale. Non estou aquí eu confesando ningún tipo de crime ni infracción. E collilles ao panetone? No, ese é outro tema. Pero que tema é ese? Isto é unha vergüenza, Anxo. Porque ti ora vas ao Gadis. Non sei, estou acusando ao Gadis sin ser. Para min dixeronme fehacientemente que hai panetones xa nos supermercados. En panadería Autónoma non? No. Porque nós somos persoas católicas, apostólicas e romanas Non creo que as tres, creen na pero... orden. As tres eu creo que non sodes, pero bueno. Bueno, romanos non. Pero apostólicos e católicos, sí. Bueno, vale. Algún día máis que outro. Pero, bueno, o que da cuestión é que non se pode ter todo. Non se pode estar dentro da misa e fora repicando, Anxo. Repenicando. Non se repicando. Non, eu creo que non. Bueno, comezamos cos primeiros titulares. Comezamos cunha boa noticia porque isto despois vai ir moitísimo peor. Pero, bueno, hai que ser positivo. Altri avisca negro o seu futuro en Galicia aos 4 anos de aterrar da man da Xunta. O Estado deixou fora a compañía portuguesa do seu plan eléctrico por non ser a súa factoría en Palas un proxecto asentado, nin estratéxico, nin co futuro asegurado fronte a outros xa clave. Unha persona, unha fonte achegada ao proceso di que lle dá un 5% de posibilidades e que se pode decretar a defunción do proxecto. É unha cuestión de custo de oportunidade. Se o reforzo eléctrico incluíse a Altri, habería que denegarlo a outras industrias con proxectos máis asentados e prioritarios. Bueno, parece efectivamente que por fin hemos escoitando algunha boa noticia neste sentido. Ao final, Altri non, non? Ao final, Altri non. Outras sí, e Altri non. É verdad. Pero efectivamente... Ti crees que fixeron isto a propósito para que teñamos unha boa noticia? A ver, ao mellor parece intencionado, pero non creo. A verdad, eu o PP vio bastante centrado Vale, en levar isto adiante debe é que xa non me fastidiarnos. podo nin creer as vos noticias. Eu digo, crees que foi... A ver, é unha especulación. Sí, todo parece indicar, sí, claro, todo tal, unha que despois... fonte cercana, claro. Quero dicir, despois xa sabemos como son as cousas. E un 5% sigue sendo un 5%. Iso, que ahora haxa menos posibilidades que antes non significa que non haxa que seguir manifestándose, protestando a xente que evidentemente está de acordo con que Altri non, evidentemente. Que Altri non. E ademais, eu creo que isto non nos falamos no programa. Non chegamos a falar moito de Altri. No. Pero bueno, moi resumidamente, quero dicir, o que non podemos é sacrificar todo o territorio galego para a plantación e o monocultivo de eucalipto despois desta vaga terrible, sobre todo, de lumes. Que casualmente algúns, que ao mellor sí que foi casualidade, eran cerca, próximos a esa zona. Bueno, pero máis alá diso me refiero, é aumentar o perigo e aumentar pues o descontrol e o atentado tamén natural co noso territorio. Por lo tanto, home, ten que haber unha industrialización neste país e, desde logo, eu penso que o correcto sería que Galiza continúe a desenvolverse económicamente, pero hai moitas outras industrias e hai moitas outras maneiras de desenvolver industrialmente un territorio sin sacrificar e, sobre todo, sin pechar a oportunidade de abrir outras oportunidades industriais no territorio por culpa dun único proxecto que beneficia a unha multinacional que escapa de Portugal porque ali xa non o queren, basicamente. No, e que
Despois temos outros moitísimo investimento en protección ambiental, en proxectos ambientais, estamos facendo o pargo. O sea, non podes dar un paso para diante e 750 pasos para atrás. Sí, porque senón basicamente é ir para atrás É literal. constantemente. Bueno, en Bueno, fin. seguinte noticia, Seguintes ¿no? noticias, Silvia. Bueno, seguinte noticia... Bueno, isto é o que é. Non ten calificativos. Trump ameaza jamás con desatar o inferno se non acepta o seu plan de paz. O presidente dos Estados Unidos dá de prazo até domingo ás 18 horas para que o movemento palestino asuma a proposta, advertindo de que é a última oportunidade. Moi ben, temos o seguinte titular tamén. Este é un bloque de 3 titulares. Sí. Outro titular sobre esta temática: os activistas da Global Summit Flotilla foron trasladados a unha prisión no Nakab. O movemento denuncia falta de información oficial tras o salto israelí á misión humanitaria. Moi ben. E finalmente, este fin de semana houve movilizacións e haberá na Galiza en solidaridade con Palestina. Moi ben. Bueno, e ao mesmo tempo que coincide ca presencia do ex-primeiro ministro Ehud Olmert no Foro La Toja. Sí, que está mal Un contraste. nomeado, por certo, pero sí. Bueno, a verdad é que estamos vivindo un momento... Bueno, todos os momentos son históricos, non sei que pretendía decir con isto, pero é un momento moi importante, polo menos na actualidade e nos últimos anos, dende logo, porque levamos a 2 anos de xenocidio, basicamente, en Gaza, 70 e pico anos de ocupación que leva a Palestina, e bueno, vemos como, por un lado, pois están cada vez máis desatados os poderes, bueno, relacionados con Estados Unidos, porque ao final Israel e Estados Unidos son aí un todo, que hai algúns diputados estadounidenses que parecen máis israelitas Sí. que os que se din israelitas, pero vamos, que se ve cada vez máis desatado, cada vez máis radicalizado, cada vez máis violento, cada vez máis justificada pois o que é directamente o asasinato de milleiros e milleiros de civis de maneira indiscriminada exclusivamente por unha limpeza étnica e por unha ocupación dun territorio, que é algo desalmador, que xa non sei usar as palabras do nervioso que me pongo este tema, me parece terrible. Entón, claro, por un lado vemos iso, pero por sorte e por menos mal, por decirlo de alguma maneira, parece que a cidadanía vai concienciándose máis sobre esta situación e estamos vendo justamente pois unha reacción cidadá mobilizadora moi grande, e iso é algo moi positivo dentro desta calamidade terrible que é o xenocidio que está acontecendo en Palestina, non? A flotilla, pese a todas as críticas, todos os comentarios inhumanos da dereita e a extrema dereita que pretendían equiparalo a unhas vacacións no mar, Bueno. por poñelo de alguma maneira, pois a flotilla conseguiu o seu objetivo e conseguiu un éxito absoluto, que é que se evidencia unha vez máis que Israel está se está incumplindo con a legalidade internacional, acabanos de secuestrar no mar, porque secuestraron Sí, en augas internacionais sí. e, por tanto, Pero bueno, despois do contraven resto... a todo, e eles evidentemente en ningún momento iban a pasar por Israel. Entón están secuestrados e o que conseguiron foi justamente amosar o que está pasando en Palestina e que a xente se movilice e se conciencia máis desto. E iso é algo moi positivo. E de verdad, eu agardo que próximamente isto pare, Sí, Dios, porque ten que parar. Porque... É que ainda que non fora un éxito no sentido de que conseguiran chegar, non que conseguiran seguir, e cumplir con algunhas das cousas que querían facer, ao final, xa solo ver que alguén está facendo algo por esta situación, ver unha movilización, ver que realmente hai unha capacidade de organización e de facer algo, ainda que non teño éxito que ti queres, pois é polo menos un ápice de humanidade nesta situación. E despois que xalan certas persoas políticas e, bueno, por chamarles de alguna maneira, a rirse desta xente que está poñendo en perigo a súa vida, porque isto non é nin media broma, igual que as persoas que están ali, para poder amosar que siga habendo humanidade e humanos e xente que non vai quedar na súa casa vendo esta situación. Entón a mí pareceme, pois bueno, dentro de toda a oscuridade, pois algo de decir, vale, hai xente que
que ten un pouco de cabeciña. E, bueno, despois, falando do plan de Trump, que isto é que é... Bueno, é que ningún cómico nun programa máis cómico da historia se lle ocurriría fai X anos presentar isto como unha noticia broma. Porque o que están propoñendo é poñer un goberno estadounidense e británico de creo que Tony Blair e Trump, que Trump e os Estados Unidos sexan os que levan a cabo o diálogo entre Palestina e Israel, que tampouco sei canto diálogo pode haber aí despois do que pasou, tamén che digo. E despois a súa idea é crear cidades rollo turístico, sin impuestos, con beneficios económicos como outros do Oriente Medio. O sea, paréceme é que non ten calificativos. É que eu juro che que o leíno na Voz de Galicia e dixen Iso é o que é un pelotazo. La Voz de Galicia confundiuse. Dixen, porque me chega a newsletter, dixen, este titular é broma. No. Este é o mundo no que vivimos. Sí, a ver, hai xente que se non son psicópatas teñen un perfil moi parecido, porque que, vamos a ver, están asesinando, levan asasinadas a dúcias e dúcias de milleiros de persoas. Que cifras, ainda outro día lía dunha das embaixadoras, non sei que cargo ten na ONU, pero unha das embaixadoras da ONU que máis máis relación ten co tema da Palestina, falaba dun informe que estimaban, porque unha cousa son os datos oficiais de Israel, porque Palestina non hai datos oficiales, porque xa non hai nada, sí, non hai estrutura, non hai nada ali. Non estás facendo... Entón, claro, pero os datos oficiais que dá Israel son de alrededor de 70.000 persoas. Pero é que hai estimacións de máis de 600.000 persoas asasinadas. Eso é unha barbaridade. E é unha barbaridade. Ainda que foron 70.000, pero 600.000 é unha... Pero é que 70.000 xa é unha barbaridade. Sí. Que son confirmadas, que temos nomes, que están as listas publicadas para poder ler os nomes. Case 20.000 rapaces. Pero que iso levase sabendo desde que empezou este tema, de que ademais é unha poboación sumamente, bueno, con idade media moi baixa, con moitísimos nenos que ao final ainda é máis impactante, non? E vamos, que están cometendo unha cantidad de ilegalidades aparte, a nivel internacional, de dereitos humanos, de todos os profesionales que están ali están todos botando as mãos cabezas. Cantas entrevistas de médicos, non vistes moitos vídeos de médicos dicindo uns testimonios que son que non te podes imaginar unha situación peor. É que falase moito, evidentemente, dos paralelismos ca Alemania nazi, pero é que, claro, nos campos de concentración as vítimas non tiñan teléfono para documentalo. Sí. Agora está todo documentado. Ahora somos testigos. Somos testemunhas directas do que está pasando ali. E ademais, supostamente, creáronse institucións, creáronse organismos internacionais para evitar este tipo de cuestións. Sí. Literalmente para evitar este tipo de cuestións. Entón, creáronse todo este tipo de mecanismos. En teoría había, bueno, toda unha serie de cuestións internacionais que están quedando retratadas como que non valen para absolutamente nada. Totalmente. E eu quero me preguntar se o que fixo Pedro Sánchez non fora, bueno, algo patético, como foi mandar o buque para, xusto ahora cando nos vamos meter na zona que Israel di que é perigosa, non nos vamos meter, porque evidentemente non nos vamos confrontar. Vale, pois evidentemente non mandes o buque en ningún momento, porque senón, que faz? Que estás facendo? Pero que aparte, vos imaginadevos que Israel atacara o buque do Estado español. O Estado español está dentro da OTAN. De verdad, alguén pensa que si o Estado español activara o artigo 5 de defensa tal, que iba a pasar algo? Ou mesmamente na Unión Europea. Porque está todo a papel mollado. Sí. É que é todo papel mollado. Entón, que estamos vendo? Estamos vendo pois, un desdén de todos os poderes públicos internacionais, con algunhas honrosas excepcións, pero a nivel xeral, un panorama desolador. Sí. Un panorama desolador. E o Occidente, evidentemente, bueno, o que lle chaman Occidente, pois é unha auténtica vergoña como hai unha cantidad de propaganda ainda de Deus, e despois de todas as probas que hai, de toda a información que se pode consultar ao respecto, que ainda se sigue facendo propaganda pro-israelí. Sí, pero que ademais é o propio Israel que haxa empresas que, bueno, xa sabíamos que estas empresas son Satán vido da terra, non? Sí, pero que fai acuerdos con Google, con, bueno, YouTube e todas estas
millonarios para que che salan no algoritmo literalmente, bueno, está chegando comida a Gaza, mirad estes camións. Pero en que mundo? E ademais, en que momento pensan que iso vai funcionar? Porque hai o único bo desta situación é que eu vexo que hai moitísimas persoas concienciadas con este tema. Aquí hai un fallo moi grande de representatividade, porque realmente na Unión Europea, quero pensar, ou mismamente en España, hai moitísima xente apoiando este tema, porque estamos vendo. Enquisas, a última enquisa é a do Instituto Elcano, que di que máis do 80% do estado dos cidadáns pensan que é unha barbaridade, que chaman xenocidio directamente ao que está acontecendo en Pois entón, que tipo de sistema representativo está funcionando ahora mismo? Que eu non son precisamente non son das persoas máis estéticas do sistema, pero neste caso isto é flagrante. En fin, é unha situación, dende logo, que esperemos non ter que dar menos noticias, pero vámonos ter que dar. Efectivamente, pero nós, dende logo, si esperamos dar polo menos boas noticias en algún momento. Sí. Pero o que dende logo eu animo, eu penso que facemos entre os dous, é a participar masivamente ou en todo o que se poida, vense unha concentración, vense unha manifestación, ou vense actividades de boicot a produtos israelíes. Tamén. Hai mil maneiras de poñer un gran area e, sobre todo, queixarse, falar disto constantemente, porque é o que fai falta, visualizar o xenocidio. É o que hai que facer para que non se nos vai a cabeza colectivamente a todos. Porque, por poñer un punto final, aínda que haxa xente que sigue embarranada, como Ayuso, que está moi o perdida, Partido Popular, que andan a culpabilizar, a botarse as mans porque hai xente protestando na vuelta. Que foi outra demostración... Outra demostración desbordante de apoio popular a esta causa. E de organización e de ganas de facer cousas. E despois veñen pero claro, ahora é Cale Borroca protestar. Por favor, Por no, favor. é que non se pode politizar o deporte, Anxo. Non sabes que o deporte é moito máis importante que os persoas humanas. Mire usted, proteste pero non me moleste. É que... Proteste usted pero non me moleste, porque... Ou incluso non proteste, eso de protestar e molestar... Digo, porque... A ver, eu entendo que haberá fans do ciclismo, pero realmente molesta tanto parar a volta que non se puxeron na porta dun hospital para que non entraran pacientes, Que eso sí que pasa en Israel. Non é que se poñen diante da porta, directamente que reventa un hospital. Bombardean un hospital e acabou. Ca xente dentro ou que faga falta, pero bueno, en fin, que é unha... Pero vamos, que hai xente que está un pouco desubicada na súa vida, que ainda non... O dos principios e os valores e... Non, os principios e os valores teñenos moi claros. Sí, tamén. E as outras cousas, pero bueno. E o racismo, en fin, son moitos temas. É verdad que hai algunhas cousas que teñen claro. Non nos vamos a... Sí, vamos coa seguinte noticia. Temos máis noticias, Silvia? Sí, mira, temos unha noticia que tamén espeluznante, canto menos. El país de Andalucía admite que 2.000 mulleres sufriron retrasos en diagnósticos de cancro de mama. E di aquí a noticia que a Xunta de Andalucía admitiu este xoves que 2.000 mulleres sufriron estes retrasos. Pero o peor non é que sufriron estes retrasos. Estes retrasos xa se coñecían dende principios de 2024 e non se correxiron. Ahora van a revisar as mamografías de fai 3 anos para buscar os posibles sospeitosos e avisar as mulleres. Recoñeceron un fallo na comunicación do cribado de cancro. É que xa se coñecía desde cando? Principios de 2024. É dicir, que o que xa era moito xa convertiuse moitísimo. Estas mamografías teñen 3 anos ahora mismo. Claro, é que é... O sea, que se tes cáncer xa estás enterada agora esa mamografía, bueno, xa. Ou a mellor non, pero haberá... Tampouco nos sirve moito, ahora haberá que repetilas. Claro, pero que además hai algo de dolosidade, pero claro, si... Dende 2024. Se o sabes dende fai un ano non faz nada... É unha... Clara, dolosidade non sei, pero unha neglixencia como unha casa, como unha catedral, sí. Sí, totalmente. É máis que un tema moi delicado. Non sei como organizan eles as súas prioridades administrativas, pero aí top 1 ou top 2 darlle a xente as súas pruebas do cancro. E despois salía o Juan Manuel Moreno a dicir que por isto que non lle perdan os cidadáns, que non lle collan medo ao sistema andaluz, que o sistema andaluz de sanidade que salva moitas vidas. Pero usted, como se atreve a decir isto? O sea, claro que lle colles medo ao sistema sanitario. É mirado o atril. É que Andalucía te cuida.
Non teñen un equipo de relacións públicas esta xente, cos diñeiros que nós pagamos, cos impostos. Polo menos para non poñer eso. Para non dicilo. É que, Vamos a ver. Mire vostede, señor Juanma Moreno, ou calquera presidente do PP ou calquera presidente en xeral que poida, donde lle poida xurdir, pois isto que pode ser un problema ou non. Dende logo, se se sabe onde fai un ano, non é un problema. Se é unha neglixencia. exacto. Pero máis alá diso, tío, que non podes pretender é que sala este problema e digas que non se perda confianza que non se perda confianza no sistema de saúde público. Se é justamente o que buscan. Exactamente. Demostre vostede mandar a poñendo privado, medios, sí. demostre vostede poñendo medios que o sistema funciona, Sí. e así non perdemos a confianza. E así non hai ningún problema. Pero o que hai que perder a confianza é nos representantes políticos que non saben gobernar. Ou que saben gobernar, porque tes razón aí ti, que esta é unha maneira, vamos, cara ayuda, poderíamos decir incluso, porque eu si son unha persona andaluza planteireme seriamente ir á privada sempre. De feito, moitas persoas, lógicamente, cando non lles chegaron os resultados das mamografías, foron á privada e unhas tiñan Claro, cancro. é que tiveron que ir á privada, porque non No, había... porque non? porque non Pero había. que ademais, isto é unha frase que este señor non foi a primaria, non foi a parvularia. A confianza gánase. Eso cantas veces oístes ti, que a confianza gánase. Claro, hai que así. Entón, é o tema. Non diga. O sea, non se a lo pode loco. pretender que, que resulta que levo un ano sabendo que estaban atrasadas dende facía 2, É que- no seu momento, os diagnósticos do cribado, Sí. e levo un ano así, escorrindo o bulto daquela maneira, e mire vostede, non me perda a confianza. Pero por favor, non Eso- teñas eso non medo, pode non ser. teñas medo que isto salva vidas. Home, claro que salva vidas. Pese a ustedes. Claro. Non gracias a ustedes. É que pese a ustedes. É que... E ademais, cando o seu programa justamente desmantelar a sanidade pública, Estas son as estas son as consecuencias. consecuencias. Exacto. É que isto é o que pasa. Cando falamos de que a sanidade pública, que estamos todo o día que a sanidade pública, cos servizos públicos na boca, estas son as consecuencias. E ao mellor esta non é a consecuencia buscada, pero o que xenera moitas veces cando se quere desmantelar a sanidade pública é o obxectivo. Que é o obxectivo? Porque a xente teña a obrigación De ter un seguro de privado. ter que pagar Sí. por facer un servizo que debería facer ben, de maneira eficiente e en calidade e en condicións o servicio público. E E iso é unha vergonza. E polo menos cando xa se sabe, porque unha cousa é que che falten medios, que non se poden facer as pruebas, vale, bueno, terrible, pero vale. Pero outra cousa xa é este tipo de cuestións. Que isto é completamente innecesario, que isto non é por falta de medios, porque teléfonos hai para chamar a xente. O sea, bueno, en fin. En fin. Continuamos, Silvia. Non sei se hai algunha cousa máis que queras... Sí, vamos comentar agora un seguimento dunhas noticias que falamos no anterior programa. E di Praza.gal que ardeu o que sempre arde. O lume cebouse en algunhas das parroquias que máis debía vixiar a Xunta. E outro titular? E outro titular é que 1/3 dos incendios ocultados pola Xunta comezaron de noite. Isto é bastante... Ai, Dios, perdón. Nada. Cousas que pasan no directo. Perdón. Como era? Vale. E Sí, temos para profundizar algo... Sí, a información oficial revelada agora cunha petición formal de transparencia permite comprobar como en Ourense, con menos incendios que no resto de Galicia, acabaron registrándose os maiores lumes da historia. Bueno, e ademais que, bueno, a noticia está moi ben se quere dicir a mirala porque hai moitos datos, hai esquemas, pero vamos, 1/3 dos incendios que ocultou a Xunta comezaron de noite. Polo que sea. E ademais outro titular que tamén é importante, daba un contexto Sí. importante do tema, é que justamente a zona que ardeu é donde leva ardendo, donde máis se repiten, donde máis incidencia de lumes hai e, por lo tanto, donde máis se deberían aumentar Sí. os esforzos, e é o que viñemos falando, non? Sí, de feito a propia noticia di que na lei de montes hai unhas zonas determinadas e desas zonas, 26 das que existen en Galicia, 17 están en Ourense, que se chaman alta actividade incendiaria. Entón, para que temos a lei, para que determinamos as zonas, usamos recursos ben e despois, bueno, pois En aí fin. está. Isto é unha mala xestión, basicamente, como a outra. Sí, e unha mala xestión sobre o sea, me refiero, isto xa é o de típico de si non queres un plato, Tomas tomas dous. varios, Sí, efectivamente.
En fin, é desastroso dende logo e esperemos que a cousa cambie porque isto senón ten un futuro moi negro, a verdad. En fin, temos máis noticias, Silvia? Vale, vamos con unha última noticia antes da parte dinámica. Nos Diario di Luís Pérez Barral, alcalde de Ribeira. O PP está comprando vontades para presentar mocións de censura. Vale, e isto ven porque basicamente, bueno, pues fai uns días presentaron unha moción de censura o Partido Popular e o Partido Barbanza Independiente ou independentista, depende como se mire, para presentar unha moción de censura no Concello de Ribeira, basicamente. O Partido Barbanza Independente estaba cogobernando co BNG, que é do partido que é o alcalde, neste caso, e, bueno, pois fano de súpeto, evidentemente, despois de que se rumorearas algo pola cidade, pero vamos, que era algo que estiveron negociando durante un tempo, non? Non sei que che parece, Silvia, se queres comentar algo. A ver, que me vai a parecer? Que, bueno, que habría que ser un pouco máis elegante. Si queres pues, facer unha cacicada, pues, que se note menos un pouco, non? A ver, é que isto non ten moi... A ver, non vou a comparar co resto de noticias, pero isto tampouco ten calificativo. Ao final, por que non deixas gobernar a xente? Ademais, facer agora unha moción de censura, canto falta para as eleccións municipais? Menos de 2 anos. Bueno, eu o único que vou dicir é que o único que podo dicir é que eu dudo que as persoas que levaron a cabo esta actuación o fixeran coa intención de mellorar a xestión do Concello. Eso é o único que podo decir. Bueno, é un tema que se vai repetindo, en outros tamén sabemos ben Sí. deste tema. E en máis concellos. En máis e en concellos. Noia, bueno, Noia foi o non sei resto. si sae con esta, senón ata o momento o PP leva neste mandato, en concreto neste ano, conseguidas 7 alcaldías a través de mocións de censura. 7 alcaldías. 7. Buah. Que se di pronto. Entón, evidentemente, o que se está vendo é unha estrategia. Están usando unha estrategia que lles está funcionando, o todo vale. claramente. O todo vale, que é o que é o, bueno, non é unha novidade dentro do Partido Popular, pero dende logo é algo totalmente desdeñable, porque usan calquera posibilidade para o poder polo poder. Non para facer algo ben, senón polo poder. É lexítimo ter ganas de gobernar, pero non é lexítimo abusar das formas legais como son a moción de censura simplemente por intereses electoralistas, partidistas e demais. E ademais, o que están facendo tamén é un xogo para ver en que sitio se poden colocar mellor para nas seguintes eleccións municipais non só, evidentemente, ganar máis alcaldías, senón conseguir entrar a gobernar nalgúna deputación das que aínda non conseguiron pues mangonear como fixaron, por exemplo, nas últimas eleccións coa de Pontevedra, que foi incluso unha sorpresa para eles que non confiaban tanto que iban a conseguila, e no último momento pois tiveron que dimitir 13 persoas dunha lista para que entrara o que finalmente sería presidente da Deputación de Pontevedra polo Partido Popular. Bueno, a ver, que pasan cosas extrañas no Partido Popular, sabes? Claro, pero é que ademais, como dicía, é unha estrategia e eles están a desesperada, porque claro, as enquisas e a realidade política deste país ven que está mudando e ven que están perdendo apoios e que están ganando apoios pois outras forzas como é o BNG, que é agora a mesma forza que lidera a oposición, pero tamén outras che digo, forzas. non lles vai tan mal como para ter que chegar a estes puntos. Me refiero, claro, non é un partido que este aí. E ademais estes días falábase, ainda saleu fai pouco esta noticia donde, bueno, pois o secretario xeral do que queda do Partido Socialista de Santiago pois aseguraba que non iban a apoiar ningunha moción de censura. Por qué? Porque viñan efectivamente os do Partido Popular durante estes días tamén falando públicamente ou deixando detalliños aí de que había que facer unha moción de censura en Santiago, de a ver se podía facer unha moción de censura en Santiago e todo este tipo de cousas, non? En concreto na de Ribeira, como pasou tamén en outras, pero nesta quedou moi explícito por unha cuestión. Na de Ribeira hai 5 concellos do partido que asina xunta co Partido Popular a moción de censura, pero desos 5 concelleros só asinaron 4. Pero que resulta que desos 4 concellos que asinaron a moción de censura parece que só 3 o fixeron relativamente convencidos, porque unha das que asinou a moción de censura
veu a dicir algo así como que se viu coaccionada para asinala e, polo tanto, que non tiña moi claro o tema despois de asinar a moción de censura, e houbo un deses concelleiros que non asinou a moción de censura e, ademais, fixo unhas declaracións moi explícitas onde, basicamente, di que xa no pasado tiveron pois, ofrecementos, coaccións, presións para non chegar a acordo co BNG, para darlle alcaldía ao Partido Popular, basicamente, e fala de maletíns, fala de cartos e fala de postos no Parlamento ou na Xunta de Galicia. É dicir, o PP está usando todo o que ten no asador para intentar aferrarse sobre todo aos concellos con maior poboación, onde é justamente onde menos apoio ten, pero aparte para intentar recuperar algo de poder, porque se ven que non o teñen moi... realmente o que amosa esta estrategia é que non as teñen todas consigo. E polo tanto, pois bueno, iso tamén, aínda que sexa algo pois moi sucio que hai que criticar e que hai que condenar con todas as leis, pois tamén deixa haber algo que non lles gusta ao Partido Popular. E polo tanto, esperemos que a xente saiba castigar este tipo de actitudes totalmente desdeñables. A verdad. En fin. Silvia. Sí. Non sei se queres pechar isto con algún comentario. No, eu creo que a sección de noticias por hoxe xa foi bastante intensa. Parame, es tipo actual. Pois sí, como actualidade. Mal. Que mal humor temos, é terrible. O sea, mal humor non temos don cómico. A ver, non é que nos falte don cómico, é que don cómico vas ter con estas noticias. Tuxe. Bueno, en fin. Ahora vamos falar dunha persona que esa sí que ten humor. Vale, introduzo eu. Estaba esperando que introducir este Anxo, non pasa nada. Bueno, seguro que moitos de vos xa coñecedes esta situación, pero vámonos a repetir. Houbo un concurso oposición no Concello de Cangas para cubrir unha plaza. E alguén do Concello de Cangas é probablemente a persona máis... Unha funcionaria, imaginamos, sí, porque ten que redactar este tipo de... A persona máis graciosa da historia da humanidade. E espero, por favor, desde aquí, se alguén me pode facer caso, que contraten esta persona para facer as próxima convocatoria da Xunta. Si, pode ser? Por favor. Ti non eres parte interesada, non, Silvia? Non, eu fago polos meus compañeiros e por mí. Vale. Porque é que estas preguntas, aparte de ser, obviamente, máis fáciles de responder, porque, bueno, xa ides ver as respostas, é que son graciosas, Ao mellor non sei se é o humor opositor de facer tantos test que ver un test así me saca tal, pero, a ver, son genuinamente boísimas. Entón, a nosa idea é ir lendo algunhas das millores. O sea, temos que ir facendo. Imos a opositar. Vamos a ver. Oxe, non digas imos a opositar. Anxo, non. Sí, non, é que é así. Levo todo o día a opositar. Vamos a facer un exame de acceso. Toda a semana. Isto sona super aburrido, pero aseguramos pero o contido material destas preguntas... Que o contido é moi bo, vale? Sí. Vou empezar ca primeira pregunta, vale, Anxo? Veña, dalle. Vale. Non sei se traducilas ou non, porque hai palabras que son está tan ben escrito que, bueno. Según a Lei 2/2015, de 29 de abril, de Emprego Público de Galicia, os empregados públicos clasifícanse en A, persoal interino, persoal eventual, persoal temporal e mercenarios. Anda, mercenarios. Este é o A. É unha función necesaria. B, os que traballan e os que dan traballo aos que traballan. Isto é genuíno, o sea, isto non... Sí. Despois C, bueno, isto non interesa porque é o que é verdade. E despois pon D, non existe clasificación de empregados públicos na Lei 3/2015, o sea, colle a lei e cambia o número, que é 2/2015. O sea, esta pregunta é só un genio. Eu non sei quen está nominado ao Nobel de Literatura deste ano, pero eu se ahora mismo me piden alguén, eu sabería quen nominar. Despois vamos a outra pregunta, Anxo. Estou a facer inteira a ver... Pero non marcamos cal é a que pensamos que... claro, a que é de verdade aburrida, porque... Non, vale, pero destas falsas ti cal porías? Das falsas? Ai, é que a mí... A que máis se acerca a realidade? A mí gústame porque como que é verdad e de repente mercenarios. Iso é unha función que teñen algúns empregados públicos. Espero que non me toque, pero sí. Non vou dicir de que tipo. Vale. Hasta aquí.
Fuertes declaracións. Despois a pregunta 6, que aquí estas non teñen pérdida casi ninguna. Os empregados públicos incluídos no ámbito de aplicación do 2/2015 29 de abril de emprego público someteránse a un código de conducta. Entre eles están os seguintes deberes. A. Procurar que os seus actos veñan marcados por un claro perfil prevaricador. B. Sutil. B. Administrar os recursos e bens públicos con austeridade e non utilizalos en proveito propio ou de persoas achegadas, así como velar pola súa conservación. C. Administrar os recursos e bens públicos con ostentación e non usalos no proveito propio ou de persoas achegadas. Iso hai xente que se emprega sí. moi ben. Bueno, vou defender a xente porque a cantidad de principios que mete a Lei de Emprego Público de Galicia que teñen que cumprir os empregados tamén pon que hai que ser austero, honesto, ejemplar, o sea, como se foras un santo. E de administrar os recursos ben públicos con austeridade, bueno. E despois pon, así como velar polo seu abandono. Moi Ti ben. cal marcarías, Anxo? Eu... Perfil prevaricador. Eu iso vou che deixar que marques ti, porque me parece terrible. A min o de velar polo seu abandono acabame de convencer. É que o de velar hai polo xente que fai abandono... isto, tamén cho digo. Sí, sí. Vale, ahora esta vou che fazer de verdade porque son cortes, entón podo responder. Vale. O Estatuto de Autonomía de Galicia define Galicia como A. Nacionalidade histórica. B. Rexión sin autonomía. C. Terra de charranes. E D. Aldea gala. Eu diría Aldea Gala. Eu tamén. Clarísimamente. Bueno, pero é que son todos buísimos, porque a seguinte pregunta é: no Estatuto de Autonomía de Galicia, o artículo 5.1 di a lengua propia de Galicia é a que marcan as forzas de seguridade do Estado. Que isto non deixa de ser... Bueno, claro, se a pos na práctica... Eu creo que esta persoa, o sea, a funcionario que redactou este exame, ou se o fixeron entre varios, cuidado, ten un talento sen aproveitar. E eu creo que daba para bon monologuista. Eu creo que, polo menos para escribir cousas satíricas e cousas así. Hai algunha que é bastante punzante. Hai que crítica social neste test. Vale, entón, a lingua galega o sea, a lingua que é Sí. de Galicia establecena as forzas forzas de seguridade do de Estado. seguridade do Estado. Vale, esa é a primeira Sí. opción. B. A lengua propia de Galicia é o nahuati ou o tupí guaraní ou, no caso do Grove. Espera, le ben ese último. A lengua propia de Galicia é o nahuati ou, no caso do Grove, vou cambiar a orde, o tupí guaraní. Vaya, temos unha excepción aí para o Grove. Non sei que bif pode haber entre Cangas e o Grove, pero queda reflexado. É que este tipo de neste xa obra exame. de arte, tío. Sí, desde C. logo. A lengua propia de Galicia é o arameo e D. A lengua propia de Galicia é o galego. Eu marcaría a C. Arameo. O arameo, sí, o arameo sona como moi galego, non? Sona como... Seguinte pregunta. Ai, esta é boísima tamén. Vale. O artículo 7 do Estatuto de Autonomía de Galicia di isto é chiste, pero non é chiste. Os membros da Casa Real Española teñen dereito a levar condecoracións da comunidade autónoma polo simple feito de haber nacido Borbóns. Jaja. A ver, isto pasou. E que lle respondes? É un exame... E que lle respondes? É un exame, temos que dicir, é humorístico, clarísimamente, Sí. pero ademais está de rabiosa actualidade. Sí. Despois a B de verdade é moi larga, pero despois a C volve ca gracia di as competencias en materia de dereitos lingüísticos corresponden aos habitantes da meseta, por lo que en el dolmen de Dombate solo se usará el español de Valladolid. Esta persona É que está clarísimamente veo a Sousere. Tigres. Eu creo que sí. Ojalá. Ai, Dios mío, ojalá. Eu creo que esta persona está nos vendo ahora mismo. Ojalá. Si é así, por favor, escríbenos Por en favor, privado e serás entrevista. a primeira persoa convidada de Sí. tempada. E despois de Galicia sitúese no mismo uso horario de Portugal. Aquí, ves, é que é unha experiencia, porque ahora de repente traeche a tristeza, porque non estamos no mismo uso horario que Portugal. Ademais, mira, esta pregunta relaciónase cas noticias que lemos agora. Según o artículo 15 do Estatuto de Autonomía, o presidente da Xunta establecerá un plan quinquenal que vele polo mantemento do eucalipto como árbore identificativa da comunidade. B. Parece broma, pero é anécdota. No, pero espera que ten máis que decir esta persona. B. Encárgase de establecer os tempos de cocción do pulpo na feira do Carballiño. Esta é a resposta correcta. Aquí non hai dúbida, basicamente. C. Promoverá un plan de loita contra o lume diferenciando claramente que son pedras e que é monte baixo. Rabiosa actualidade o exame, É que o exame esta persona... Increíble. Despois, artículo 27... Isto podía ser perfectamente parte dunha representación de Entroido.
Sí, sí. Pero perfectamente. Isto é ten moitas vibras de entroido. Moi retranca entroideira, Sí. sí. É que isto é unha obra de arte. Según o artigo 27 do Estatuto, corresponde á Comunidade Autónoma Galega a competencia exclusiva de A. Política internacional, B. Migracións bárbaras, C. Establecemento de parques eólicos nos montes galegos co fin de proporcionar gratis recursos de Galicia a empresas privadas. Guau. Guau. Isto non é boísima. É sutil, tamén. Uf. O das migracións bárbaras, cuidado. Pero despois colle di, bumba. E aí está. Dios. Unha de cal e outra de area. No, é que Bueno, de area dá poucas, a verdade. Eu quero saber que persona aprobou este examen, porque eu iría co examen impreso por aí para que cando me pregunten que tal che foi o OPO. Mira. Espera un momento, Mira, toma. por favor, porque... En fin. Vale, temos algunha pregunta Temos máis. Si queres máis, temos máis. Temos tempo para dúas, así que collas dúas mellores. A ver, que non as teño ranqueadas por orden de... A min todas me fixeron gracia. Veña esta. Según o artigo 27 do Estatuto de Autonomía corresponde á Comunidade Autónoma Galega competencia exclusiva en A. Ferrocarriles e carreteras non incorporadas á red do Estado e cuxo itinerario se desarrolla íntegramente no territorio da comunidade. Isto non interesa porque é verdad. B. A física cuántica como elemento disruptor da teoría do caos. C. Ríos, fuentes, prados, arboletas, paxariños cantores e muiños. Guau. D. Esta é a miña fab. Forzas do aire, terra, mar e lume. Teno todo, ten É ciencia, boísimo. ten letras, ten espiritualidade, ten transporte público. É que este exame teno todo. Ai. Este exame teno todo. Vale, por último, Silvia, cal é a última pregunta que nos vai dicir se temos unha plaza ou non no concello este? Ojalá. Vamos a ver. O artigo 9.2 da Constitución Española di que os poderes públicos deben a organizar festas todas as semanas. Isto non o pon a Constitución, pero isto sí que o cumpliría. Hai cousas na Constitución que non se cumplen, pero a sí que se cumplen. Sí, aí, sí. B. Prohibir que as mulleres usen transporte público. É broma, pero en algúns estados non é broma. C. Promover que as condicións para que a igualdade sea real e efectiva. E D. Obrigar a que todo o mundo vaya uniformado ao traballo. Bueno, e hai máis, O sea, collemos bastantes, pero menos hai algunhas preguntas sobre o propio... Cantas preguntas son en total? 35 porque hai 5 de repuesto. O sea, vale. De reserva. Vale, son 35 preguntas e as 35 son así. No, hai algunhas preguntas as que son sobre o propio Concello de Cangas que realmente, ao mellor eu que non son de Cangas non vexo que son unha broma, pero ponche parroquias, tal, e onde está a piscina municipal? Bueno, a mesa, pero me Que refiero... esas son, pero que non lle meteu chiste aí, Pero sabes? que decir, a ver, o exame evidentemente está feito fatal. Está moi mal feito. Está igual de ben feito que outros exames que eu teño visto. O sea, para min pareceme que neste exame... Mira, vou dicir máis. Este examen, se ti aprobas este examen, sabes o mismo que se ti aprobas a maioría de exames que eu leín, que son de verdad. Non teño nada máis que dicir. Claro. É que non che podo levar O sea, a contraria. vasme levar a contraria? Non podo. Porque como a maioría de exames son memorizar cousas a lo loco, pois ao mellor sabe o mismo esta persona que unha persona que aprobou un examen máis serio. Pero non. Bueno, en fin. O da meritocracia A nos parecenos outro moi día. interesante, verdad? Porque Sí. é un exemplo máis alá da cuestión legal técnico e toda Sí. toda a cuestión máis densa. Parecenos bastante interesante porque a verdade é que abstraíndonos da realidade realmente é un exercicio moi bo de retranca. É moi bo. É un exercicio moi bo de retranca e está moi ben feito nese Está sentido. moi O sea, ben isto feito. é realmente, isto tiñano que facer como día antes, como monólogo, para poñer un museo, algo Sí. para ler como pasatiempo, porque dentro logo é moi entretenido. O mellor esta persona Pero- que fixo isto é unha persona que tuvo que opositar porque, bueno, se é A funcionario ver. que é funcionario do Concello, claro, entón está en contra do proceso e di, sabedes que vou facer? Acción directa. Vou romper o sistema desde dentro, porque este tipo de test é completamente válido. O sea, igual de válido que os outros tipos de test. Sí, sí, claro. A verdad. Esta persona é un genio. Un absoluto genio. Moi ben, Silvia. Pois, nada, non sei se temos algunha sección máis. Non temos ninguna sección máis, Anxo. Non Queres sei se nos comentar ti algunha cousa? Bueno, eu... Brevemente. Só vou comentar que ti e eu estamos de vacacións este desde o último show, xere. É verdad.
Que tal? Contame así Ben. en 2-3 minutiños. No, rapidísimamente, por primeira vez de moito tempo, estive de vacacións e fomos de viaxe polo tren, verano joven, Despois bueno, criticas a Pedro Sánchez, non critico, pero a ver, tampouco vamos a ser parvos. O que estaba dicindo, bueno, basicamente cogimos o tren e fomos a Zamora, a Ourense, Zamora e Segovia. E que destacarías? Moi ben, a min gustoume moito Zamora, porque a verdad que foi así iba con moi poucas expectativas en xeral de todo. Bueno, Ourense xa coñecía, evidentemente, pero Zamora e Segovia nunca estivera. E Zamora, non sei, tiña máis idea mellor de que Segovia me iba, tamén ten máis zona, pero Zamora é unha cidade que me gustou moito, ten moito encanto, ten moitísimo patrimonio, está moi ben. E está relativamente Moi ben, en cerca. xeral, está, En non sei, tren, gustoume non? moito, Non sí. está como a 3 horas en tren? Sí, por aí, un pouco menos, incluso. Pues Menos, porque 3 horas é o que leva a volver dende Madrid casi. Bueno, coa 3 horas claro. e pico, claro. Sí. Zamora está bastante preto e hai de dicir que me gustou moito. Recomendo moitísimo Zamora para visitar. E Segovia gustoume, pero sin máis. Aí timounos un pouco o exército español, se non me equivoco, sin non saber, entramos no Alcázar de Segovia, mala idea. Non vaiades. Recomendación, se ides a Segovia, non... O sea, podes ver o Alcázar por fora, pero non vale a pena entrar. Non vale. Xa está. É todo como entrar en Disneyland París, sabes? É un castelo, pero é un falso histórico. Está todo reconstruído. Non ten... Non sei, non me pareceu... A min personalmente. Opinión. Silvia, a ti que tal? Eu tamén fun de viaxe. Estuve en Londres e despois en Escocia. Teño que decir, e non hai comparación, Eu creo que cheguei á conclusión de que vou bella porque as cidades grandes absórbenme absolutamente toda a enerxía. Estuvemos 3 días en Londres e arrastrándome polo chan e teño moitas críticas aos ingleses. O sea, a primeira crítica é que un café ahora mismo actualmente en Londres non che baixa en euros 3,70, 4 euros. Un café, Madre mía. Estábamos compartindo cafés, bebendo cafés entre 2 personas. E despois, finalmente, e para rematar, teño que decir que vimos unha cousa que era terrible, que era unha peluquería de Amazon. Por favor, que? Non compredes... Espera, no, claro, que? é que que? vimos supermercados de Amazon, Ai, mi má. pero non supermercados, porque Pero, o sea, rollo, tendas físicas, físicas, propiedade de Amazon. que pon Amazon... Pero eu uso dunha perruquería de Amazon, como é eso? Amazon Hairdresser. E era, o sea, non era o nome da perruquería Amazon, era da empresa Amazon, co sello de Amazon e todo. O sea que, por favor, imploro aos ointes, que xa sei que os ointes da show xa están facendo boicot a Amazon. Pero bueno, se hai alguén que non está facendo, se alguén queda por aí, que veñen a por todos os negocios. Que? Por Anxo, que dentro duns anos a nosa economía vai ser única e exclusivamente porque, claro, o capitalismo dá competencia. Bueno, así vemos. Así vemos perruquerías de Amazon. Tamén coñecemos a unha activista por Palestina o primeiro día que estuvemos, unha señora maior, majísima, que estuvamos falando do tema. Sí. Pois a verdade é que foi o meu momento favorito de estar en Londres, falar con unha señora, porque eu iba con Lucía, e a señora debeunos de ver pois cara de, non sei, cara de algo, que estaba dando folletos e donos e sabedes o de tal? No, sí, estamos enteradas. E a verdade é que falamos un cuarto hora con ela, pero foi moi bonito, porque aparte que foi unha moi boa conversación, a señora dixo, sí, bueno, que eu ando un pouco cansada, porque claro, pola mañán teño que facer todo o traballo na casa, teño varias fillas, e xa vedes, acabo na casa e teño que salir a facer activismo toda a tarde, e iba con megáfono, con papeletas, xa unha persona que se vía absolutamente comprometida, e foi unha interacción maravillosa. Que ben, pois a verdade é que dámonos con ese con ese bonito con momento. Ese broche, a verdade, desa viaxe, dendo logo é un gusto pois compartir un mundo con este tipo de xente que dedica tempo a loitar por causas justas. En fin, Silvia, pois nada, bueno, para despedir o programa, o sea, tempo récord, por certo. Sí, no, mira, de feito calastes-me a boca. Tempo récord, pero vou dicir unha cousa. O seguinte programa vai ser xa próximo a Todos os Santos, ao Samaín. Sí. Momento cabaza. Por lo tanto, é posible que teñamos sorpresas. É posible. Atentos.
e atentas ao que se vai vir. No, isto vai ser moi No sorpresa próximo, porque eu nin a sabía Sauser. que tiñamos sorpresas. O sea, que isto Ai, é no. 100% sorpresa. A primeira noticia que Oye, teño... cuidado co que se ve no próximo Guau. Sauseré. Volverá o especial dos Amain ao Sauseré. Non nos sabemos. Ai, que programa... Vou escoitar Non nos horas o sabemos. antigo especial. En fin, sin máis, Silvia, vémonos no próximo. Próximamente. Hasta logo.